O Miño acollerá a primeira cita da novena edición da Liga Provincial de Piragüismo. Será o 1 de maio e agárdase a participación de máis de 200 padexeiros. A Liga complementa o programa provincial de piragüismo desenvolvido pola Deputación e a Federación. Vamos percorrendo todos os colexos da provincia, moitos concellos da provincia, para inculcar a importancia que teñen os valores de un deporte tan sacrificado como este. Esta novena edición percorrerá as localidades de Lugo, San Cibrao, Ribadeo, Viveiro, e rematará en Foz o 7 de setembro coa proba organizada polo Club Kayak. En cada cita competirán máis de 200 padexeiros de todas as categorías nas modalidades individuais de kayak e canoa. Esperamos que neste ano ou no próximo pouco a pouco tamén vai facendo que a Liga, máis o plan de promoción do deporte do piragüismo da Diputación, pois conquiramos algunha nova entidade que poda nacer tamén na provincia. E volver situar os lucenses nos principais podios nacionais e internacionais.